tivemos un diálogo de besugos, o que usted explicou o que eu expliquei, o proceso polo cal se procede á tributación. Eu que estou preguntando se vostede, ante os datos exiguos de xente que pode acceder á exención, mínimo, según os datos que nos pasan as plataformas de afectados, pois se vostede cree que hai que modificar as condicións para cumplir co objetivo que vostede di que se perseguía, que liberar a estas persoas dunha carga que les imposibilite seguir vivindo. Entón, eso vostede non me contestou, me contestou por pasiva a decir que non van a modificar nada. Repito yo outra vez os requisitos que hai que cumplir. Hai que estar casi na indixencia. Eu creo que calquer persoa que entregue a súa única vivenda, señora conselleira, atópase nunha situación dificilísima. Se ainda por riba le chega unha tributación, por exemplo, de 10.000 euros, como están chegando, pois eso supón un duro golpe que se pretendía disque evitar, e supón un negocio para facenda, e supón, considera que hai unha plusvalía que non existe, señora conselleira, non existe. Todos os membros da unidade familiar, os posibles avalistas, no seu caso, carezan de rendas de traballo ou actividades económicas, que a cota hipotecaria supere o 60% dos ingresos netos da unidade familiar, que a unidade familiar careza de outros bens e dereitos para fazer fronte a débeda. Estos requisitos cúmplios unha exigua parte das persoas que proceden a acción en pago. O que queremos saber é se vostedes van a tomar medidas para que isto non aconteza. Nos contrasta isto ca xenerosidade que mostran vostedes aos bancos ou co rescate das autoestradas, señora conselleira. E aí sí que son vostedes xenerosos, co dinheiro público. E nos cremos que neste caso, o que significa para a facenda a recalación de 70 millóns de euros, de máis de 70 millóns de euros, que vai a recalar de persoas que están nunha situación dificilísima, nos parece unha grave injusticia que nos creemos que vostedes deberían de cooperar para subsanar. Vemos que a súa política... Gracias, señor Sánchez. Réplica, señora conselleira.